Moi boas. Propóñoche un plan para este mércores 25 de marzo ás 8 da tarde, ás 20 horas. Facermos un clube de lectura para falarmos alrededor desta novela, O Anxo Negro. Foi a primeira novela que escribín en 2016 e desde aquela non me deu outra cousa que satisfaccións. É unha novela que está escrita con moitas tramas, con moita documentación, que ten moitas historias e anécdotas detrás, da que dá moitísimo para falar. Para comezar, para ir abrindo un pouco de boca, a raíz da, digamos, da petición de Edicións Xerais, vou vos ler o inicio do primeiro capítulo, un poquinho hasta donde teña certo sentido, como un quentamento previo a este clube de lectura. Imos algo logo. Club Change, Londres, 18 de novembro de 1981. Todo o día estivera envolto nunha poalla densa, teimuda e consistente ao redor do Támese. As rúas que rodeaban Piccadilly Circus fervían ateigadas de londinienses facendo as súas compras da fin de semana. Dispersábanse para veren os espectáculos teatrais anunciados nas luminosas carteleiras, para mercar nalgúnas ateigadas tendas de moda dunha clase medias e pretensións. Indo cara ao oeste, porén, o albordo facíase máis civilizado e, desde logo, moito máis discreto. No barrio de St. James, as tendas facturaban o mesmo ou se cadran máis que as populares do centro, pero vendendo moito menos. E os edificios, dunha altura máis discreta, albergaban algúns dos clubs máis campanudos de Londres. No Xeins, a actividade era mínima. As salas comuns tiñan algo do abandono dun mosteiro avellentado. Boa parte dos socios estaban nas súas casas de fin de semana ou en mansións da campiña, aproveitando o final da tempada de caza. Na fin de semana, só era habitual ver no Xeins aos socios que acudían a Londres a botar un foguete ou os que non tiñan outra cousa mellor que facer. James Sinclair, coñecido en sociedade como Lord Sinclair Hepburn, axustou a gravata, estomballouse no sofá, alzou un dedo ocioso apuntando cara ao infinito e Martin, o servizal Martin, apareceu. Outra copa de Kilchoman, dixo. Desde logo, meu lord, contestou Martin. E cando aparece o meu convidado, pasado directamente aquí. Non vos entreteñades con formalismos. El tampouco é un home amante das cortesías. O tempo de quitarlle o paraugas e o abrigo, meu lord, contestou Martin. Ben, pois isto é o inicio de Anxo Negro. Convídovos a sentardes mañá comigo, cunha caña, cun viño, con que queirades, a través de internet, nunha retransmisión en directo por Facebook, falarmos sobre o Anxo Negro, sobre as súas tramas, os seus segredos, as súas anécdotas, incluso as aventuras da súa documentación, que foron moitas, a cada unha máis interesante, máis divertida. Moitas grazas, vémonos este mércores 25 de marzo ás 8 da tarde neste enderezo que tes aquí abaixo.